Juana Soto vainos aprender a preparalos que isto ten o seu truco. Imos aprender, entre outras cousas, Juana, como se limpan. Moi boa tarde. É moi fácil. A ver, Marcial, estás a punto? Vexo que tes uns tintes de excepción, é que teño medo. Marcial Mouso, e se Marcial falla, ten aquí o seu escudeiro Toñito de Poi. Marcial, colleces o máis o tonto do grupo. Para que non te manches, eu collo grande, tío pequeno. Collo cuchillo. A ver, como se colle? Sí. Atendo a chollo. Se me daría a volta, hai outra forma de limpalo, pero eu con esta acabo antes. Non destrajes o animal, por Mira, Dios te pido. non lle deas, Marcial, mira. o micro, Agardad un segundo. Axúdate, veña. Raquel, por favor, que eu agora xa non podo. Ese micrófono que está facendo ruido. Imoslle facer aquí un chisco. Aí Ya está. Poñemoslle escote e xa está. Aí está. Agora mellor, non, compañeiro? Ti fai un cortiño. Agora ben. Fai un corte, sí, estamos. Fai un cortiño hasta aquí. Con xeito, Fai un corte, pero por arriba non... Non te cortes ti, non ten habilidade ninguna, non ten Dalle un habilidade poquinho ninguna. máis para baixo, así para arriba, dalle. Toñito, non me pongas nervioso. Para xa. Xa Ahora, probou você, ti. coas túas boas mans, fase está así. ben, case todo. Te espera, non corras. Isto quere o seu Ahora tempo. colles e faslle e si, mira. Canta Con amodiño para que non che rompa a tinta. Canta tripallada ten, Home, a mesma que tes ti, que podo ter eu. Ai, que xa me rompeu. Non ves? É que Hai si, que eso sabía. darlle Eso sabía, con eso sabía. cuidadiños Mira, poucos. a ver, facemos, Mira, a tinta esta. facemos trampa. Este sigue ti, este... Mira que continúa. boiña, Juana, sí, señor. Oye, Juana, o esto primeiro que xa non ten quero tinta. preguntar, porque nisto sí que me perdo un pouco cando vou á praza, o choco, a sepia, a xiva, é todo o mesmo? Son distintos... Sí, señorita, mira os é o meniños, mesmo? mira os meniños onde están. Os meniños, estas son as ovas. Sí, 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 mira. señor. Mira, O choco é o choco pequeno, é sepia, é jibia e cando o choco é adulto. Mira, é polo toma. tamaño, diferente Eiche tamaño. vai. Así que de pequeno é choco. Sí. E cando medra pasa a ser sepia ou xiva. Mira, e non todo o mundo quere isto. Pero eso Pero a comes. xente que Eso sabe é comer caviar. quere para metelo no arroz. Eso é Sí. caviar, eso é caviar. En serio que se come? En serio, mira, eu estou limpando e ti non fas nada. Non, a ver, Que está. el gusta lle estar Mira, atendendo ahora porque está fase aprendendo. Ahora sí. A min aquí vanme sobrar pezas, Juan. Sinto rir a unha compañeira que non ten a voz pequena. Alguén do público que se está público rindo de min ou atento. comigo, eu xa Ríse non por sei. non chorar. Mira ahora. Ai, A ver. olliño, Mira. meu, criaturiño. Estás facendo mal, mira. Triquitán. É que ti vas moi adiantada, eu ainda Si estou vou aquí a modo cos... pola túa é unha culpa, profesional, si non Marcial. xa tiña 3 chocos limpos. Isto precisa un tempiño. Juana, logo imos seguir aprendendo paso a paso como limpar ben un choco, como saber reservar a tinta tamén, se a queremos aproveitar. Mira, Pero, Aí ben. Moi aí está, bien. moi ben, sí, señor. Mira, tira o limpo aquí. Aí vai. É a Isto? porquería que... Espera, isto aproveitas. Hai xente que o quere. Hai xente que come todo tamén, Válelle todo. Amigo. Pois logo falaremos tamén do prezo ao que vai o choco, agora que estamos en Mira, tempada, pero falando de traca. prezos, Juana, estás chegando ao Nadal e polo que din, o peixe e o marisco non deixa de subir. Como van os prezos agora? Canto vai a centola? Canto vai a nécora? Que hai moita xente que xa está Oxe, mercando. asentola na lonja de Marín para usa 23 euros a primeira parada. 23. Máximo do ano podería ser polo de agora. Chegou a 25, me parece, non? Está por aí, non? Pode ser que dentro de días suba un pouco máis, pero hai un motivo tamén, E cal sería o motivo? que hai moi pouca. Claro, que Xa falamos varias veces, Habría Juana vela sempre outro día, apunta pouca a produción de escaseza. momento. Pero é que é verdade, hai pouca. Disparan os Sí. prezos, lógicamente, oferta e demanda. Home, se ti queres e non hai... Non se disparan tanto pola inflación, non? Entón é pola escaseza. Digo, este vaime querer joder O qué? a sentola, pois voulle botar eu caro. E non Claro, a vale, iba aquí a apuntar eso, igual vou dicir algo impropio, Mira, pero eu que nado todos os días, abre eu o vexo como... cacharriño. Mira, eu vexo como hai xente que vai a por elas, as Esto colle sí. e almacenas. Si queredes congelar o choco, é para que vos pinte a tinta, Con coidadiño. adentro, aceite e o congelador. Sí. A ver, Mira botella unha aí, cousa, Toñito. eu isto xa o teño máis que limpo, eu Hasta por arriba, hoxe así un non pouquiño, traballo non? máis. Cubrindo. Joder, non Cubrindo. fixeche nada, mira, xa está. Aí está. Eu non Mira, traballo máis. ti non limpache, que aquí tes isto. Bueno, sin fixen o limpar. que puden, Juana. Non te fixen o que chives, puden. Juana, Mira non unha te cousa, chives. que sí creo que é moi interesante saber si xa estamos no momento ideal axeitado para conxelar ou non. De cara ao Nadal, digo. Sí, señor. Sí, é bo momento. Sí. Pois logo tes nos dar pero algúns pódese- conselliños, non? Para pódese saber conxelar congelar todo. ben. Hai xente, mira, tiña eu un consogro, Cantos consogros tens? Bueno, un deles, en, un deles. en este momento teño un, porque un morreu por desgracia.
e vai limpo, e o que non está aquí xa congelaba igual desde o mes. Me emociono. Bueno, é que, claro. É normal que te emociones porque Acórdase. veñan moitos recordos á cabeza. Pero bueno, Igual centrémonos... empezaba a congelar no mes de Setiembre. outubro, noviembre, o do fuerte dele era o camarón. O camarón sí que se pode congelar. E no momento de comelo estaba que cajabas. Pero hai que Pero considerarlo... hai que saber congelar, non Pois son mira, camarón, todo. el chegaba da plaza, iba na bolsiña ao congelador. No momento de querelo comer, ollo o lume. Co que ten que... Si levas agua de mar, mellor. Millor. Claro. Si non, co que lle tes que botar o sal, o loureiro, ollo o lume. O empezar a ferver a agua, camarón adentro. O empezar a ferver un chisquiño de nada, fuera. camarón Fora fora. xa, claro. E no xa seu listo, punto. listo para... Listo. Bueno. No, es que pasaba por camarón fresco do día, non eras capaz de dicir que non era. Contaronme a min, Juana, que tes tamén un trucazo para conxelar a cigala, que tamén se pode conxelar, pero iso sí que quero que nos lo expliques despois, porque agora quería facer un alto no camiño, Sí, medo claro. me dá. Teño que falar Ben. con Toñito, que me dixeron que está indignadísimo Sí. por unha nova que saía a luz estes días, e que unha Totalmente, prestixiosa guía gastronómica Isto todo se apuntaba. Que igual non é tan prestixiosa. Bueno, prestixio ten esteamos ou non de acordo, ten renome, digamos. Sí. Pois apuntaba que precisamente xa o están vendo Sí. un dos peores pratos de marisco